A praia fluvial de Vilarello de Valga será un punto de parada dunha das excursións da campaña Cruceros Costeros 2019. Así quedou plasmado no acordo asinado polo alcalde de Valga, José María Bello, e a Asociación Galega de Actividades Náuticas, un convenio que se presenta beneficioso para os veciños de Valga. Con este proxecto, os veciños do noso concello van a verse beneficiados tamén, porque o concello ten pensado organizar tamén algunha viaxe por aí, non? É dicir, aínda que como o de Valga xo coñece, pode organizar tamén outras excursións a outros puntos para conocer. O vicepresidente da GAMplus, José Manuel Fernández, valorou a importancia deste acordo e resaltou os motivos polos que escolleron a praia fluvial de Vilarello. Vimos agora mesmo de ver un pouco as instalacións, a verdade é que o sitio xa vos conocedes, é impresionante, ten moito futuro, se pode explotar, hai moito que traballar, pero a marca está aí, o sea, témolo todo para que isto funcione. No acto tamén estivo presente o delegado territorial da Xunta en Pontevedra, José Manuel Cores Tourís, que se mostrou satisfeito co esforzo levado a cabo por todas as partes para alcanzar este acordo. Por tanto, eu creo que esta labor é unha labor de todos e eu creo que se seguimos traballando unidos, pois como digo, coa experiencia que temos todos, cada un no seu apartado, pois vai a ser un produto moi importante e que vai a contar con moitísimos visitantes.